de estanqueiro era unha gran costureira, e un día estaba cosendo no cuartiño da palleira. E Anselmo da Vilanova, que era o rapaz daquela Unha pasión sostén, foinas a probar o cuarto por ver si lle estaban ben. E Anselmo estaba mirando, xa non se tiña de pé, e díxolle a Rosiña: "Que pernas tan guapas tes". A renego te o demo que te trouxo por aquí, mala sarna te persiga. Que colorada te pose, moi vergonzosa pareces. Pois se nos imos casar, inda xa sei ver máis veces. Non te poñas tanto liño, xa te podes convencer que mentras estea solteira non mas as volveré a ver. Selmo non tiña pensado de casar coa rapaza, porque non lle tiña dote, non lle a querían na casa. E así que lle viu as pernas xa cambiou de parecer, que dote nin que centellas, o que vale ter muller. Grande e estilo daquel lugar, chamaron os convidados e os gaiteiros pra tocar. Falaron a muiñeira, foronse con sola cama. Si Anselmo facía ben, ela seica lle ganaba. E aló pola medianoite Anselmo quedou dormido e dicíalle Rosiña: "Despértate, meu marido". Tantas ganas que lle tiña, xa paraches, meu danzante. Cando hoxe estás cansado, que farás pra máis pra diante?